real e na práctica, pois é ninguna prácticamente, non? Bueno, a min, en fin, eu cando escoito falar o Partido Popular da Austeridade me inquieto bastante, non? Porque eh, se si hai algo que o PP non tivo nunca foi a austeridade, non? E eu invito a todos os cidadáns a que vayan a visitar as instalacións da Consellería de Política Territorial e, bueno, e que vexan a obra faraónica que os gobernos de Fraga e, e do tristemente falecido Xosé Cuiña como conselleiro de política territorial deixaron ali, porque, en fin, ás veces cando un entraba ali parecía que estaba nun hotel de luxo en vez dunha consellería, non? E agora, claro, en fin, se di que se gastaron non sei cantos millóns de euros en arreglar un despacho dunha conselleira que é absolutamente falso, porque foron uns cartos que se gastaron en amañar un edificio enteiro de instalacións da Xunta de Galicia, non? En fin, austeridade a austeridade á dereita, desgraciadamente, eh, o máis habitual é que a entenda como apretar so cinturón e apretar os bolsillos os traballadores e os que menos temos e vivir a todo luxo e con todo tipo de, de dávidas os que máis teñen, que son eles e son os que gobernan. Non? bueno, veremos o que faga. Aquí sí que esperar, haberá que esperar os 100 días e haberá que, haberá que ver como, como evoluciona este, este goberno. Pero, en todo caso, o que lle pediría a nova xunta de Galicia é que baixe a realidade, que coñeza os problemas da xente e que se dedique en épocas duras como, como esta que estamos vivindo económicamente a nivel mundial, a arrimar o hombro co goberno de España e a traballar conxuntamente, independentemente de que goberno Partido Socialista, o PP ou o BNG, eh, que traballe conxuntamente con todos os concellos para sair xuntos desta crise e para, en definitiva, bueno, pues, eh, manter o rumbo de, de cambio, de transformación e de modernización de Galicia que, que, bueno, que este país necesita como agua de maio. Y para finalizar, no nos olvidamos de ese congreso en el que también se eligió a la ejecutiva del PSDG psoe en la que además contamos con tres representantes de la comarca. Como vamos muy mal de tiempo, casi una palabra te voy a decir, que me digas para definir a cada uno de ellos. Bueno, pues. En primeiro lugar, eu creo que Ferrolterra está está representada como como nunca na na dirección do Partido Socialista. Creo que ademais hai un equilibrio entre entre a cidade e entre entre a, a propia comarca eh e que ademais, bueno, pois pues, os cidadáns de Ferrolterra poden estar perfectamente seguros que os seus problemas poderán ser levados, poderán eh ser trasladados a esa dirección nacional e, bueno, en definitiva poderán ser avaliados e se lle poderá dar resposta, non? Bueno, eu creo que se si vamos a falar dos tres, non? Pues pois está Beatriz Estallo, está o alcalde das Pontes, Valentín González, e, e está Ignacio Filgueiras, o, o secretario xeral de, de Ponte de Non? eh, eu creo que os tres son persoas, teñen tres cousas en común, non? son persoas perfectamente capacitadas para, para poder estar nesa dirección eh, e son ademais tres persoas novas, o que tamén eh, demostra o claro compromiso do Partido Socialista pola renovación, pola, pola mocidade e bueno, pois por todo aquelo que os máis mozos seguro que podemos aportar eh, e que moitas veces se, se votan falta na dirección dun partido. E, por tanto, eu tamén o Partido Socialista de unha, unha lección de, de renovación, non? Estábamos hasta ahora tres personas Que era Vicente Irizarri, Beatriz Estallo E eu mesmo na dirección do partido Vicente Irizarri e mesmo Decidimos dar un paso atrás Decidimos centrarnos nos nosos concellos A nosa labor como alcaldes e, e en definitiva Dedicar toda a nosa forza A loitar polas nosas cidades Durante estes dous anos Que quedan hasta as seguintes eleccións municipais E eh, tamén eh, se favoreza a renovación e incorporación de novas persoas Beatriz Estallo Eu creo que é o, o exemplo de, de entrega e o, e o exemplo de, de dalo todo por, por unha idea na que cree, que é a idea socialista, non? E, e loita en todas as frontes, loita en todas as responsabilidades e se vota a lombo eh, todas cantas responsabilidades e, e traballos eh, se lle encomendan por ese compromiso con esa, con esa idea, non? Eh, o alcalde das Pontes, eu creo que tamén era importante que estivese nesa, nesa executiva porque é eh, unha persona que conez, que coñece a política local, é eh, unha persona que está nun concello, pois pues, ademais moi similar a Fene, no que o nacionalismo ten un peso importante, e eu creo que neste, nesta nova etapa do Partido Socialista, sen renunciar, por suposto, nunca aos acordos co Bloque Nacionalista Galego e aos acordos coa Esquerda para, para, para formar gobernos de progreso alternativos á dereita, pero o Partido Socialista ten que atopar un camiño propio, un camiño autónomo, e ten que aspirar non a gobernar sempre en coalición, sino que ten que aspirar a ser unha forza política mayoritaria que poda gobernar en solitario e que poda liderar a esquerda e que poda liderar a sociedade eh, deste, deste país. Non? Valentín eu creo que o está facendo eh, moi ben nas pontes nese, nese sentido e pode aportar esta visión da política local, da política municipal, dos sitios nos que gobernamos en Ferrolterra, e tamén da política industrial, de feito, se vai a facer cargo, se está facendo cargo xa da área de, de industria, non? Pois dun concello dos principais eh, en canto a industria que ten Galicia como é o, o das Pontes, non? E por último, eh, pois o Nacho Filgueiras, o secretario xeral de, de Ponte de Ume, eh, a verdad que neste caso pódeme a parte personal e a parte, a parte política, non? Porque é unha das persoas coas que eu máis relación política teño, das, das persoas coas que empecé a facer política crítica que estiveron ao meu lado e siguen estando desde desde o principio, eh unha persoa tremendamente capacitada como político e o que vai aportar a esa a esa dirección, entendo que son tres cousas, non? Eh a xuventude, é militante da Xuventude Socialista, membro da dirección de Xuventude Socialista, por tanto, moi conectada, ademais con o movimento asociativo xuvenil de de Ferrolterra, vai aportar a parte de xoven, sen dúbida, eh vai aportar a visión de concellos nos que o Partido Socialista está na oposición, neste caso, como é o Concello de de Pontedeume, de concellos de mediana entidade, como como tamén este, e ademais de concellos eh pois non industriais, como é o como é o Concello de Pontedeume, que tamén en Ferrolterra teñen o seu peso eh e que tamén é importante que estean representados, non? E en terceiro lugar vai a facer unha labor fundamental como vocal que é da executiva adscrito eh á área de política municipal que dirixe Mar Barcón, eh vai a facer unha unha labor fundamental a nivel interno e a nivel externo que é coordinar o traballo das 13 agrupacións municipais que compoñen o Partido Socialista de Ferrolterra dos seus grupos municipais en cada concello coa dirección galega do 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 partido, non? e tamén eh, conectar co movimento asociativo, conectar cos cidadans de Ferrolterra para eh, trasladar as súas demandas, trasladar mm, as súas inquedanzas a través desa área de, de política municipal na que él participará como, como vocal. Non? Temos tres personas válidas e tres personas que van a estar ao máximo nivel na nova dirección do, do psd PSOE, non e que demostran unha vez máis que o Partido Socialista e agora Pachi Vázquez, igual que fixera Emilio Pérez Tauriño, confían en Ferrolterra, lle dan esta comarca a voz e a representación que se merece e están preocupados por por todo aquilo que que os cidadáns e cidadas desta zona nos preocupa e nos nos sin queda para para progresar e para para deixar eh o abandono e deixar incluso a condena, eu creo que o Partido Popular eh someteu a Ferrolterra durante 16 anos anteriores de goberno de Manuel Fraga. Iván Puentes, muchísimas gracias por estar con nosotros esta tarde. Muchas gracias, buena tarde. Y a ustedes, gracias también por acompañarnos, como lo hacen cada tarde en Espacio Abierto. Todas las tardes saben, de lunes a viernes, en Canal 31, con toda la actualidad de nuestra comarca y de la mano de sus protagonistas. Hasta una próxima edición, pasen una feliz tarde y adiós.